Valdeorras quere presentar hoxe a nova imaxe de marca. Nunha aposta por darlle o valor que creemos se merece. Trátase dun paso máis dentro dun plan de promoción que contemplou diferentes accións durante estes últimos anos. Así, o pasado 26 de novembro de 2023 presentou a súa nova campaña O Godello de Valdeorras, e agora tamén ETE. Naquela data tamén se deu a coñecer unha nova versión da web corporativa, as novas etiquetas do viño xenérico que utiliza en diferentes eventos no que participa e as novas terillas de seguridade. Hoxe presentamos unha imaxe renovada da nosa marca que quere transmitir modernidade sen deixar de lado a esencia do que somos. Esa nova imaxe compónse de varios elementos como son o logo, cas 4 superpostas de diferentes cores, queren simbolizar a construcción dos elementos que entran en xogo na elaboración dos viños. O nome, Valdeorras, denominación de orixe, que concede o protagonismo a comarca colocando diante. O lema, o eslogan que sentido a nova imaxe de marca, o valor do pequeno, centrado nos detalles, nas pequenas parcelas de pequenos viticultores que elaboran grandes viños con mimo, esforzo e dedicación. Non me quixera estender máis porque hoxe contamos ca presencia de Miguel Rego, un dos expertos en materia de comunicación e de marketing do equipo que desenvolveu a marca da denominación de orixe Valdeorras. Ninguén mellor que él para transmitirnos o significado da construcción desta nova marca. O encargo da denominación de facer esta imaxe, de poder facer este traballo, hai tempo que colaboramos, pero bueno, para nos foi unha responsabilidade alta desenvolver esta nova imaxe. Bueno, pedíasenos esa imaxe que modernizase a denominación de orixe, que fixera dela unha referencia en Galicia, en España, que tamén lle dese presencia a nivel internacional, e a base na que fundamentamos a imaxe sería expresar, digamos, unha serie de valores que configurarían o novo posicionamento da denominación de orixe. Eses valores apóyanse sobre todo na riqueza dos terrenos, dos terroirs, que se chaman enológicamente como parcelas únicas, ese cultivo e rescate das variedades autóctonas polas que sempre se loitou desde a denominación, a tradición e prestixio de aqueles que elaboran o viño na rexión, poñendo por diante o nome da comarca de Valdeorras, o valor das súas covas, polo tanto toda a historia vitivinícola que é reflexo da autenticidade e da calidade dos viños que se producen aquí. Foi precisamente sustentar todo isto no valor do pequeno, precisamente falar dunha terra que está formada por pequenos viticultores que cultivan pequenas parcelas e que polo tanto fano con mimo, con dedicación, con esforzo, cuidando cada detalle. Esa suma de pequenos detalles de quen cultiva, de quen fai o viño aquí, é o que fai o resultado final. Tamén é unha suma dos diferentes suelos que temos aquí, os diferentes climas que tamén confluen na comarca e que lle dan ese toque distintivo que teñen os viños de aquí, que quizáis outras DOs cercanas non poden falar desa variedade, desa riqueza de viños como a que temos en Valdeorras. Co cual concluímos que cada botella aquí é un tesouro que hai que descubrir, que hai que perseguir. Vale, esta construcción de elementos, non me quero estender moito, o que nos fixo saber a nós, o que nos fixo conceptualizar a nós, o labor do diseño sempre é facer abstracto algo simplificar e facer abstracto algo que na realidade é complexo e variado. E ese é o reto dos diseñadores, poder concentrar todo este valor nunha imaxe. Como facer o valor de pequeno nunha representación gráfica? Bueno, pois nós o que fixemos foi conseguir esas 4 elementos, esas 4 láminas que, como vedes, non son regulares, porque digamos que aquí cada finca, cada parcela ten a súa forma e o seu xeito, cada viticultor tamén, os suelos son moi diferentes e os climas tamén. Nos fixemos 4 figuras inorgánicas, o sea, totalmente irregulares, e pasovos a comentar un pouco como compuxemos isto. Se vos fixades a tipografía, é unha tipografía que é moi lexible, incluso desde moi longe podese ler completamente clara. Ten un punto tradicional,
pero sí que elimina os remates que tiñamos hasta agora na tipografía do Consello. Sustituye estes remates por unhas, claro, estou cambiando no meu, non está, máis redondeadas, pero ao mesmo tempo vedes que tampouco é regular de todo, porque vedes que hai parte das letras que son anchas e parte que son estreitas. Está apoiando un pouco o que vos digo. Hai zonas máis estreitas, zonas máis amplias, ten esa irregularidade tamén, que lle transmite, bueno, esa sencillez, esa honestidade, e que ao mesmo tempo lle dá ese movimento. As cores que eleximos, vale a saber mellor aquí, non son cores elexidas ao chou, porque pode sorprender un pouco as cores que lle dimos ás 4 lamas. Isto compréndese moi ben se vemos os colores que eliximos para darlle á marca e collemos calquera fotografía da comarca. Podemos ver que tanto os granates como o amarelo como o verde está presente na paisaxe. Hai unha guía paisaxística da Xunta que estima os colores para cada zona de Galicia. Recurrimos a esa guía paisaxística da cor de Galicia para recoller cada unha das cores que eleximos para a marca.